Claro, a Capela do Ciprés. Ese é a Capela do Ciprés, por razóns obvias. E á dereita temos unhas fotos das excavacións de Chamoso Lamas, dos anos 60, de Bretoña. Bretoña é un sitio cerca do Concello da Pastoriza, cerca entre a Pastoriza e Mondoñedo, no norte de Lugo, que aparece na documentación no século VI, hacia 570, co seu obispo Maelor, que conhecerán porque hai un álbum de Milladoi que se chama Maelor, facendo referencia a este bispo, que ten aí unha sede episcopal cos britones. Britones vidos de Bretaña, pero a súa vez da Gran Bretaña. Sería probablemente unha migración de britones que escapan das invasións anglo-normandas das illas británicas, saltan a Bretaña e chegan ao oeste da Península Ibérica e fundan a sede, o lugar de Britonia. É un enclave céltico, Maelor pasa por ser un nome céltico e pasa por ser unha diócese de características peculiares e composta por célticos, célticos vidos da Bretaña francesa, non de aquí. Pero é un esquema que documentalmente, na documentación, sí aparece bastante claro. Maelor aparece nos concilios, nos primeiros concilios cristiáns, aparece firmando este Maelor como bispo de Britonia. Pero cando un vai aos resultados das excavacións, pois se lleven a alma baixo porque non se pode comprobar absolutamente nada. Resulta que en Bretonia hai un castro, hai restos de muros que poden ser de época romana, hai restos de muros que poden corresponder a un ábside dunha igrexa do século VI, sería a igrexa de Maelor, digamos, deste grupo de Britones, e hai muros que son claramente altomedievales e incluso posteriores. Como a excavación se fixe nos anos 60, e os métodos de excavación daquela non estaban tan depurados como hoxe, pois os datos se quedan moi no aire. E entón, de Bretaña falase moitas veces máis do que aparece na documentación, ou das hipótesis a partir da documentación, que realmente do que nos poden decir os restos arqueolóxicos. Porque ao lado destes ábsides de igrexas que serían do século V, VI, probablemente VI, pois aparece unha arracada castrexa, por exemplo. Quizáis hai unha continuidade desde o mundo castrexo hasta hoxe, porque hoxe Santa María de Bretaña é igrexa parroquial, está ao lado do castro. É un dos sitios, dos enclaves, dos asentamentos que probablemente nesta época, se algún día se pode seguir excavando, con fiabilidade, podía dar máis datos. Por último, o mundo dos mortos, coño, é tan diverso como dos vivos. E é certo porque moitos dos asentamentos dos que citamos, menos os castros, curiosamente, por exemplo, en Viladonga non sabemos onde está a necrópole, non sabemos onde está o cementerio, e pola época que tivo a súa máxima ocupación, en algún sitio ten que estar o cementerio, porque é imposible que marcharan todos co carné na boca e ali non morrera ninguén, ali en algún sitio teñen que estar os mortos, pois no resto dos asentamentos sempre aparece máis ou menos vinculados a algúns enterramentos, a algún tipo de necrópole. Necrópoles que varían, Resino, Álvaro Rodríguez Resino, tenas estudiado moi ben, e aí fale delas despois. A mí o que me interesa resaltar, como digo aí, é que nas necrópolis se admite tamén esa diversidade, esa diversificación que advertimos nos asentamentos. Víamos cidades, vilas, campamentos, castros, aglomerados secundarios, pois tamén no mundo da necrópolis vemos necrópolis que son simples caixas feitas con pedras, enterramentos que se fan con unhas pedras facendo unha silueta entre paréntesis ou facendo un paréntesis para enterrar ali, moitas feitas de ladrillo, son as características tumbas de inhumación de época romana e antigas, hasta os sartegos, eses excavados na rocha, excavados no penedo que hai en moitos sitios e que antes se adxudicaban a unha época moi antiga, século VI, incluso VII, a raíz da excavación da Catedral de Santiago, en boa medida, pero que hoxe se elevan moito máis cerca de nós, se elevan o século IX, X e incluso máis modernos. Eses artegos excavados na rocha, que incluso en alguns mapas antigos decía sepulturas célticas, son sepulturas de grupos eremíticos, de grupos de eremitas, de grupos de ermitaños,
vinculados ás primeiras igrexas parroquiales, aos primeiros eremitorios, e que son máis abundantes nuns sitios que noutros, pero bueno, se difunden bastante por casi todo o país. Hai entón un considerable abano de posibilidades de tipos de tumbas que poden pertenecer poden servir para enterrar galaico-romanos, para enterrar suevos, para enterrar visigodos ou para enterrar un noble da época altomedieval. Da época que estamos falando, esa transición entre os IV, V e VI, transición Imperio Romano, Reino Suevo, corresponderían ás imaxes da baixa. A deste lado é a estela, unha estela funeraria, o anverso e o reverso, a parte de adiante e a parte de atrás, onde aparecen unhas figuras de matrimonio que pola vestimenta e polos adornos que levan a cabeza son claramente o século IV ou V. Isto apareceu tamén a 1,5 km de Lugo, cruzando o río, na zona de Vila Maior de Adai, de feito se coñece como nome de Estela Adai, está no Museo de Lugo, e aparece nun lugar illado, no medio rural, hoxe é unha aldea, a aldea de Vila Maior, nun sitio onde lle chamaban a Cortiña do Castro, pero onde non apareceu ningún outro material, aparte dun cachinho de cerámica prácticamente indefinitorios de nada, e esta cacho estela, esta estela, que tamén alguén está feita en granito, pero alguén que era fino e que non quería enterrarse de calquera maneira, sino co retrato dos difuntos, un retrato ademais que impuxera, que fora solemne, e unhas escenas de caza e de probablemente unha significación de unha curuxa guiando a dos pocos, a curuxa é un animal psicopompo, é un animal que ve na oscuridade e que leva as almas na oscuridade, na vida eterna, e que se pon no reverso da estela. Despois ali onde está esa cruz e ese broche que sabemos antes é o de Moraine, que aparece Moraine pasa por ser, non sei se hai máis exemplos agora, Moraine pasa por ser un sitio que probablemente foi unha vila romana, pero en todo caso, si hai unha necrópoli que poda ser atribuída a época xermánica. Por ese broche, que aparece que é claramente xermánico, o da cruz sería máis complicado, porque pode haber máis posibilidades. Ou a famosa estela de Tins, en Vimianzo, que aparece o Victorinus, leis e Victorinus Impaque Agnorum 120. O sea, quem calculou era deste tío, calculou mal. Me extraña que no século V ou VI alguén chegara aos 120 anos. Vocês saben que, como moitas veces pasa na epigrafía antiga, os anos se poñían por aproximación. Neste caso, se lle foi a mal o lapicida, a aproximación de 120, quiso dicir que este tío era bellísimo. Porque é difícil de creer que chegara aos 120, porque aquela, os 40 anos, xa era unha edad máis que respetable. Xa era a terceira edad, 40, 50 anos, xa era a terceira edad. Ou lemos outra cousa, o de 120 anos, con perdón, non se lo cree nada. Pois esta estela, probablemente é da mesma época ou da época moi cerca desta outra estela. E son dúas cousas completamente diferentes. Esta é unha estela pagá, unha estela que non ten nada que ver con o mundo cristián, e aquela é unha estela cristián. Impaque é unha fórmula que só aparece nas estelas que corresponden ao mundo paleocristián, que corresponden ao primeiro cristianismo. A fórmula impaque, en paz, aparece co cristianismo, non aparece na epigrafía romana, que o di de outra maneira. Non aparece con esa forma, ou di, por exemplo, sicti viterra leves, que a terra che sexa leve. Pode desexar a paz, pero non con ese formulismo impaque, que é un formulismo claramente cristiano. E, como digo, son dous elementos de necrópoli dunha época similar, non tan distante. Pois non, ten que traer aquí o de moda, pero non me engaño. Bueno, para rematar. Por agora daremos paso, por si teñen alguna cuestión que preguntar, supoño que sí, e a ver se podo responder. O predominio dos interrogantes nesta etapa. Ben que digo aí, a inexistente cun interrogante arqueoloxía sueva. É o que decía antes. Parece que non hai, non existe unha arqueoloxía sueva, non hai nada, moi poucas cousas, moi poucas, que podamos decir, isto é suevico, isto é xermánico, hai moi pouco. E en boa medida é, polo que decía antes, porque é un pobo en marcha, un pobo migrante, pois ten poucas cousas que nos cheguen a nos. Ten moitas cousas de material orgánico que nos non somos capaces de cheirar na arqueoloxía.
En todo caso, a arqueoloxía sueva sí que une, o sí que é unha etapa de enlace perfecto entre o mundo galaico-romano e o mundo visigótico. Porque no mundo visigótico xa incluso podemos empezar a falar de cerámicas que poden ser visigóticas, ¿no? Na zona de Ourense, hai unhas cerámicas que se axudican xa ao século VII, VIII, que é a época plenamente visigótica, do VII, que bueno, nos enlazan, como digo, o romano co visigodo a través da importante transición da época do reino suevo, ¿no? Digo aí, só a través das necrópolis e a toponimia. Por que menciono a toponimia? Aquí en Arteixo sabe ben por os suevos, ¿no? Por San Martiño de Suevo, ¿no? Que eu mirara, que eu recorde, o topónimo suevos só aparece en dúas parroquias de Galicia, un este, San Martiño de Suevos, de Arteixo, e outro en Navaña, que hai un San Mamede de Suevos. E logo hai dous barrios, un en Ames e outro en Mazaricos, en dúas parroquias, unha de Ames e outro de Mazaricos, que aparece tamén un barrio que se chama Suevos. E en a zona de Lugo, hai en Pol, cerca de Vilalonga, un San Martiño de Suevos, de Suevos, con G, Suevos, onde é o famoso mártir que morreu no Oriente, e outro en Vicedo, que é un Santa María, se non recordo mal, de Suevos. A toponimia Suevos, dando por suposto que Suevos sexa unha derivación ou unha deturpación de Suevos, quere decir que aí había Suevos, que aí había unha implantación de Suevos xeralizada, ou todo o contrario, que eses nomes, eses lugares se chaman Suevos porque os que vivían aí eran de outro sitio. Explícame. Sempre se dixo, sempre se sigue dicindo, que o maior poderío e a maior implantación do reino suevo está na Galicia Sur, en a zona bracarense, que no norte de Portugal e Galicia Sur, para entendernos, Pontevedra, Ourense e Portugal hasta o Douro. Ese sería o reino suevo de maior poderío, de maior implantación e de maior cantidad de xente suevica, ¿no? E que no norte sería un mundo suevo máis fragmentario, menos abundante, e iso explicaría, ou podría explicar, que cando os suevos do sur veñen ao norte, ali onde vive se chaman, aí viven suevos, porque son do outro lado. Normalmente, iso funciona así, cando un pobo se chama con nome do outro lado, é porque son do outro lado. Alguén que vive en Lugo, non é lucense, non se hace que é lucense, que vives en Lugo. En cambio, o que ven de Toledo se chaman toledano. E o que ven de outro sitio, o que ven de Tobías, se chaman de Berciano. E pode haber un sitio que chaman Bercianos, porque ali chegaron Bercianos. Hai opinións para todos os gustos. E no caso do topónimo Suevos e Suevos, eu creo que hai moito que desbrozar para ver se ten alguna significación significativa. O sea, que realmente signifique algo, ou é simplemente unha, non digo casualidade, pero un producto da historia. Habría que rastrexar a documentación medieval máis a fondo para saber se a toponimia Suevos, pois efectivamente quere decir que ali hai unha implantación xeralizada ou unha implantación máis localizada. Por iso, outras preguntas son: onde están os asentamentos suevos? Propiamente suevos, non os hai, non coñecemos un sitio que digamos este castro é suevico, esta vila romana, esta vila é suevica, esta cidade é sueva, non? Porque hai unha tradición moi forte galaico-romana que pesa tanto que se zampa, se come ao mundo suevo. Arquitectura, arqueoloxía e cultura material, se falamos varias veces dela. En todo caso, como digo, a herdanza galaico-romana é moi poderosa. En todo caso, como corolario final, é certo que o importante reino suevo, poño aí, isto está tomado dun libro de Díaz Martín,